O primeiro equipo da ESE de Chantada despediuse a pasada fin de semana das posibilidades de ascenso. Isto vendo unha derrota ante o Pontenova no que a actitude dos chantadinos foi boa, pero non tanto o xogo. Esa posibilidade esgotouse coa derrota do domingo, un partido no que na primeira metade, non a nivel de actitude, que os xogadores sí que o intentaron, pero a nivel de xogo non estivemos ben, circulamos o balón moi lento, eso nun campo moi pequeno, pois fai que o rival moi ben posicionado e intenso, pois non nos permitira chegar. É certo que a nivel defensivo estivemos ben, e eles tampouco nos xeraron excesivo perigo, pero no minuto, cerca do minuto 40, o lanzamento lonxano de falta, pois supuxo 1-0. Na segunda metade, a partir do descanso, creo que sí que cambiou o noso xogo, empezamos a xogar con máis velocidade, chegando á área rival en algunhas ocasións, non conseguimos concretar, e unha nova falta no minuto 62, pois fixo 2-0. Isto xa poñía o encontro moi custa arriba, porque necesitábamos 3 goles, a partir de aí pois xa arriscamos totalmente, eles nunha contra, pois fixeron o definitivo 3-0, nós incluso tivemos algunha ocasión máis como un tiro longueiro, pero non fomos quen de concretar ninguna, e o resultado pois creo que ao final foi algo excesivo, pero bueno, foi o que foi. Bueno, esquecémonos dese ascenso no que tampouco estábamos excesivamente empeñados agora mesmo, e cal sería a partir de agora un pouco a misión do equipo? Agora quedan 6 xornadas, como dixen os xogadores ao acabar o partido, pois non hai nada que reprocharlles o traballo feito a todo agora. E bueno, estamos actualmente na cuarta posición, co cal o primeiro objetivo é tratar de manternos nesa plaza. Ventaxamos en 2 puntos ao Río Torto e a 4 ao Xabelagos, se non me equivoco, que precisamente o rival que ven o domingo, co cal, pois, de momento ir partido a partido e intentar quedar o mellor clasificados posible ao final de tempada. Esta fin de semana que vos toca? Recibimos as 5:30 ao Xabelago, un rival que lle levamos 4 puntos, que está de sexto, na ida derrotou-nos 2-0, co cal pois é un partido importante para distanciar xa esa sexta posición, a falta de 6 xornadas, un rival con 2 dos 3 máximos goleadores da categoría, con moitísimo potencial ofensivo e que ven de facer unha moi boa campaña despois de salvarse o ano pasado na última xornada, e, polo tanto, pois vai ser un partido moi complicado, como todos os que nos quedan na casa daqui a final, contra rivales de bastante entidade. Bueno, pois estas xornadas esperemos que nos sirvan para seguir crecendo e madurando tanto individual como colectivamente, e tratar de que os aficionados que se achegan ao San Oñedo pois poidan ver outra vitoria.